A ponte cultural ibérica única na península, iso é o que reivindica o ICFEM Festival Tui Valença, que chega a súa 14ª edición xirando alrededor desa ponte física, a internacional, que une Galicia e Portugal. De feito, un dos puntos álxidos da programación artellas en torno ao 140 aniversario desta infraestructura histórica, o vindeiro sábado, día 18 de xullo. Esa propia ponte simbolizará a unión transfronteiriza a través da música, o patrimonio, a gastronomía e a creación contemporánea. Andrea González, a directora deste ICFEM Festival Tui Valença, está hoxe con nos este bons días. Que tal, Andrea? Moi bons días. Moi bons días. Certamente falábamos xusto agora antes de empezar. Esa ponte é unha ponte en sí moi fermosa e que moi simbólica desa unión transfronteriza entre Galicia e Portugal, pero vaise pechar unha cousa que creo que non é doado de facer para acoller e para ser ese símbolo desa ponte de unión a través de da cultura, da gastronomía, da artesanía. A verdade é que levamos 14 anos convertendo a fronteira nun espazo de encontro. Creo que tamén demostrando que a cultura é a ponte máis forte que une a Galicia e Portugal. Así que esa ponte internacional vai a ser a gran protagonista. Ímola pechar durante 12 horas ao tráfico para abrila a toda a cidadanía. Van a ser 12 horas de moita música ininterrumpida. Imos a ter tamén diálogos con artesáns, 30 expositores de arte, de artesanía, de gastronomía, de viño. Eu creo que é unha gran festa, un gran enorme espazo cultural ibérico para festexar a historia compartida que temos entre Galicia e Portugal. Andrea, creo que dixestes en algunha ocasión ou en algunha conversa sobre esta edición, ou mesmo na presentación, que esa ponte representa en sí todos os valores deste festival. Como naceu e como foi evolucionando ao longo destes 16 anos e que supón esta ponte? Que supón tamén para os galegos e portugueses transfronteirizos, tamén porque é algo moi importante que tamén se ve reflectido neste festival. Sí, esta é a esencia, é o espírito do festival, de que nacimos. O festival foi evolucionando, pero conserváis a identidade nun espazo de liberdade aberto a toda a cidadanía, sen fronteiras, onde todas as persoas teñen cabida, independentemente dos seus gustos, da idade, do lugar onde a xente provén, en un lugar de encontro, de convivencia. Eso creo que é a identidade máis forte do festival, e así o imos festexar dende o 16 de xullo, dende o próximo xoves ata o domingo. Que imos poder ver, certamente o programa é moi amplo porque son varios días, de 16 xoves a domingo, con ese día grande o sábado, xusto nesa ponte, non alrededor desa ponte, senón nesa ponte mesma, no interior desa ponte. Pero que é o que máis se destaca? Como se conforma, digamos, un programa tan diverso, con tantos puntos importantes, tantos pratos, nunca mellor dito, importantes, para que todo conflúa e todo xire e coordine e engraxe tamén. Sí, é unha programación moi diversa, diría de moita calidade e tamén moi coidada. Son concertos, é un espazo onde se encontran artistas de Portugal, de Galicia e de España, precisamente para simbolizar ese espazo sen fronteiras e de convivencia, de unión. Imos a comezar con artista, con Goiza, nosa artista galega con músicas urbanas, que convida a Emi Kerr, que é unha artista portuguesa moi coñecida tamén do mundo da música electrónica. Continuaremos co gran artista de fado portugués con Antonio Zambullo, que vai estar acompañada da nosa galega universal Uxía. Despois tamén iremos o sábado con este gran evento da ponte que acabamos de explicar, e terminaremos o domingo facendo unha celebración do 800 aniversario da Catedral de Tui, cun concerto de órgano con voz, e finalizaremos con Borja Niso ao piano, un tributo á música de Ludovico Einaudi, acompañado de Rosa Cedrón na voz e no violonchelo, e tamén cunha colaboración moi especial co Caixasón, que é unha agrupación de música inclusiva que está durante todo o ano formándose a través de talleres musicais, porque nós creemos que a música é unha ferramenta moi poderosa para crear sociedades inclusivas. De feito, acabamos de gañar un premio en Xapón, un premio moi importante que valoriza o noso proxecto como modelo universal para a sociedade dentro do ámbito da inclusión. Parabéns por ese recoñecemento do Xapón, que tamén che ia preguntar. Un festival que tamén se revaloriza, aparte, ademais destes recoñecementos, pero tamén pola propia programación, entendo pola xente que participa e que se implica nel, como ese proxecto de cooperación cultural entre España e Portugal, prácticamente, diría eu,
Case único, ¿no? Non existe nada semellante. Sí, sempre con todos os respetos, ¿no? Pero a verdade é que creo que sí, creo que é único. É un festival realmente nun espacio estratégico, nun espacio de fronteira, ¿no? Entón é un lugar de onde podemos trasladar moitas mensaxes. A min faríame moita ilusión que a xente lembrase que é moito máis importante o que nos une do que nos divide. E sobre todo que a xente que ven ao festival se lembre de que é moi importante trazar e superar esas fronteiras e que durante o día a día tendamos moitas máis pontes para construir un mundo mellor. Esa ponte ou esa proximidade que tamén entendo que queredes levar máis alá desa propia zona en sí, que se vive, non? Moito esa eurocidade, estes valores que tamén están representados neste festival ICFEM, pero estou mirando a toda Galicia, non? É dicir, porque sí que estamos moi próximos a Portugal, pero quizáis os que non están ali tan de preto teñen agora a oportunidade, ou temos agora a oportunidade de vivilo un pouco de primeira man, non? Nesa inclusión que supón todas estas xornadas, especialmente esta xornada do sábado. Sí, nós o vivimos, o público, a verdade é que cruzase moitísimo. Temos público de Portugal, público de Galicia, pero público internacional, porque, como sabedes, a nosa ponte, que cumple 140 anos, é tamén un punto e a porta de entrada do Camiño de Santiago. Polo tanto, eu diría que a nosa velocidade converteuse nun lugar moi cosmopolita para o mundo, onde se pode vivir esa multiculturalidade, as diferentes linguas que se escoitan neste lugar, e creo que isto é o máis importante, vivir a nosa historia compartida, a nosa identidade en un lugar máxico, con esta ponte e o río Miño. Nos o sentimos no público, esa diversidade e ese cruce de fronteira. Entendo que tamén durante estes 14 anos tamén evolucionou moito ese público. Teño aquí os datos, recibiu xa máis de 150.000 espectadores de 40 nacionalidades distintas. É dicir, sona un pouco atópico, pero ese crisol, certamente, que tamén é moito o Camiño de Santiago, tamén se xunta un pouco ali nese espazo moito máis reducido, non? Sí, público de moitas nacionalidades. Tamén temos unha parte formativa onde tamén recibimos xoves de todas partes do mundo. Eso é un pouco que nosotros nos queremos conseguir, que sea o epicentro da cultura da Península Ibérica, e creo que, bueno, estamos na liña acertada, que a Eurocidade de Tui Valença, ese lugar de encontro, e xa non solamente a Eurocidade de Tui Valença, porque acabamos de facer os petiscos ICFEM, que tamén foron a outras dúas Eurocidades en Tomiño, Cerveira, Salvaterra e Monsao, con este encontro de literatura, viños, gastronomía e patrimonio, como punto de estrategia tamén para unir o noso territorio de fronteira. Moi particular esa combinación. Como foi o resultado? Pois moi bo, creo que vamos a ampliar, sobre todo o que máis ilusión nos fai é que son os propios territorios os que están a demandar este tipo de iniciativas que permiten ser un punto de interese tamén para o turismo, para a xente que quere ter unha experiencia singular na nosa fronteira. Bueno, xa para rematar, a partir dos xoves, este festival comeza ese sábado día grande. Andrea, como animamos a xente que nos pode estar vendo a que viva en primeira persoa, porque creo que é unha experiencia tamén para vivila, non? Ali in situ, a que viva parte ou todo o que poda deste festival. Sí, convidamos ao público a vir a Eurocidade de Tui Valença, a disfrutar do patrimonio que temos tanto en Tui como en Valença do Miño, a calquera dos concertos, pero é verdade que a Ponte Internacional é un evento único, estar ali paseando durante 12 horas escoitando tanta música, tanto arte, con un viño, bueno, ou como que cada un decida nesa ponte no solpor, é unha maravilla, realmente unha experiencia única. É unha cousa que poucas veces se vai ver. Andrea González, parabéns por esta organización deste ICFEM Festival e grazas por estar con nós. Moitas gracias.